Como lle vai chamar os convocantes desta folga? Alborotadores, caleborrocas, axitadores, todos manipulados polo BNG? O certo, señor Rueda, é que os galegos e galegas saen á rúa a defenderse dun Partido Popular Ultra que pon en risco a súa saúde. Saen á rúa para denunciar os seus recortes e a súa nefasta xestión. Os profesionais da sanidade convocan unha folga porque están fartos das ocorrencias, da precariedade e do maltrato que lle dá o seu goberno. E cal é a resposta que nos dá o Partido Popular máis ultra da historia? Pois é criminalizar as mobilizacións, insultar e difundir bulos por terra, por mar e por aire. Están vostedes inventando unha nova forma de goberno. O bulogoberno do Partido Popular, con vostede como bulopresidente, señor Rueda. Vaya disgusto, se ao final non hai folga, escoitando a vostede. Vaya disgusto se chegamos a un acordo, porque vostedes traballan, efectivamente, e vou non decir aquí unha vez máis, creo que xa poucas dúbidas caben, traballan para que eso non sexa así. Mire, o diseño é perfecto. Os que mandan de verdad no seu partido, que dende logo non é vostede, din que hai que ir á algarada, o están dicindo continuamente. Alongar o conflito social, alongar as estruturas de loita, só hai todo eso. Despois as ferramentas que teñen as executan e despois chega vostede aquí e profecía autocumplida. Primeiro que haxa movilización social para despois decirme que me parece a movilización social. É o círculo perfecto bloqueiro, señora Pontón. Círculo perfecto bloqueiro.